Por favor, tenga palabra, señor Fajardo, si no les importa. O señor Fajardo, tenga palabra para su intervención. Bueno, señor Dorado, eu non podo máis que darle as gracias por todas as cousas tan benditas que nos trouxe hoxe aquí. Se fose alguna verdade, estaríamos de acordo. O problema é que vostede ven aquí a lucirse perante dos futuros membros do Partido Popular, está na súa carreira para seguir crecendo no Partido Popular. Algún compañero meu que agora está exiliado se lhe explicou que era para nós un referente en canto a crecer dende a nada dentro de unha organización política, pero cando ven aquí, a parte do lucimento interno, ten que tratar de poñer encima da mesa cousas que sean certas. Primeiro, nos vai no salario a todos aguantar o que aquí se di de un lado e de outro. Parece que a vostede non. Pero hoxe vou a plantearse algunha cuestión. Vostede primeiro me dice que plantexar un acordo para reducir os peaxes. E estou dicindo, 15,35 euros costa hoxe a peaxe. Algo moi accesible para calquera traballador. E tanto así que ese acordo de reducción no tramo Vigo-Pontevedra solamente para unha parte, para todos os que fagan todos os días ese traslado e nun horario concertado, non para calquera viaxe de ida e volta. Por lo tanto, non é certo. Fala vostede da confianza en que a Udasa reduzca as afectacións. Pero vostede está de coña, non? Está de coña. Vostede sabe que incrementaron as afectacións dos veciños do entorno. Vostedes saben, por exemplo, que hai 40 familias en indefensión porque non foran notificadas no seu momento de que tiñan as súas propiedades afectadas e ora esas 40 familias están afectadas. Vostedes ven aquí, lee un papel que lle dan e intenta facer o teatro o mellor posible para ver se pode chegar a donde está o actual vocero do Partido Popular, pero se esquece de ver a realidade. E a realidade é a seguinte. Primeiro, 40 familias máis afectadas que estaban. Cada un dos afectados ten máis terreno afectado que antes, pero ademais ninguna soa resposta ás preguntas concretas deste grupo. Non vai a solucionar problemas de accesibilidade de Vigo, pero ademais vai a provocar outros. Que vai a pasar coas concesións marisqueiras? Vostedes saben a realidade. Vostedes saben como afectan as infraestructuras, os fondos, que despois son utilizados por moitas persoas para gañar o seu salario. Vostedes saben, por exemplo, que se está solidificando os fondos do ULLA, que teñen que ver moito coas obras do AVE. O mismo que está pasando en zonas recesantes, que se vai a agravar coa situación desta obra. Ningún solo informe dese impacto. Vostede tamén debería de saber que non hai ningún solo informe do impacto de como os novos acuíferos que van a chegar á ría, que van a incrementar o porcentaxe de auga doce nesa ría e van a afectar, por exemplo, as plantacións ou as explotacións de Mexinón. De iso non se fala. Vostedes, eso sí, se fían do que lles di a empresa e, encima, non se engañan. Dice que vai a pagar a concesionaria. Claro, as concesionarias, como nos regalan todo, calquera concesionaria sabe que non vai a regalar nada. Sabe canto nos vai a costar eso? A cada usuario un incremento todos os anos un 1% por encima do IPC durante 20 anos máis. De aquí a que eu me pueda subirar, se existe subiración de aquela, van a incrementarse todos os anos as peaxes. E iso por accións como a de vostede, que está simplemente para agradar o seu partido e servir a quenes que lles pagan. Mais nada, moitas gracias.